Unha marca turística, sobre todo e ante todo, é un sentimento. Teñen a enorme sorte de ter disponible un dos cinco ríos máis importantes da Península Ibérica. O curioso que ten este río é, primeiro, que é unha fronteira. Vou a coñecer dous países en unha sola viaxe e, ademais, teño pontes que me fan de cremalleira. E o segundo é que, en realidad, son dous ríos en un, porque na parte máis alta é un río moi aventureiro, pero despois desemboca dunha forma moi amable, non, en o Atlántico. O tema da lamprea a nós nos parece moi normal, pero a xente flipa. E hai moi poucos sitios no mundo onde se poda comer. E despois o tema das fortalezas, que tamén para vostedes é moi normal, pero para o resto da humanidade é unha cousa moi curiosa. Polo tanto, primeiro, escoitar os axentes que operan. Crear unha alianza público-privada. Empregar unha plataforma única. E despois, e para rematar, o futuro é digital. Todo o que eu non podo encontrar aquí en menos de 10 minutos non me interesa. Temos que ser capaces de diferenciar o que proxectamos hacia fora e o que é unha necesidade a veces interna tamén, pero eu creo que a imaxe de marca potente, sin duda, eu creo que é o Río Miño. Agora mesmo temos en riba da mesa os plans de sustentabilidade turística. Vayamos a ver se podemos facelos coincidir en elementos que sean comuns e que poidan colocar ese paraguas dos plans de sustentabilidade turística dentro deste paraguas máis grande que a marca Río Miño. Sempre que falamos de turismo, temos que ter ao nosso lado profissionais que saibam do turismo e que saibam pensar estrategicamente o turismo, que saibam definir produtos e que saibam depois fazer o seguinte, que é comunicar. Non lle pido que traballen máis, pídolle que traballen menos, pero dunha forma máis profesional e máis coordinada.